Os quioscos de prensa non sobrevivirían de non ser polas golosinas. É o síntoma máis cercano da situación que atravesan as empresas xornalísticas. A implantación das novas tecnoloxías cambiou a maneira de informarse da xente e os medios de acceder á información. Pasouse de pagar polas noticias a ter un acceso inmediato e gratuito ás mesmas. Incluso a que calquera cidadán anónimo poida cun móvil converterse en reporteiro. Consecuencias, a prensa escrita atravesa unha profunda crise e a profesión xornalística plantéxase unha redefinición. Na seguinte reportaxe analizamos como se adaptan os xornais galegos a esta situación, como conviven o xornal de papel e a versión na rede e como se prevé desde dentro o futuro da información. Xaquín leva máis de 30 anos cumprindo con este ritual. Empezou como quiosco de prensa, pero tivo que reconvertelo o negocio cando as vendas empezaron a caer. Se vendían 100 e pico de periódicos. Se vendían os suplementos solos. Cheguei a vender 500 suplementos solos. E agora se me poño a recordar, casi que choro. Hai un montón de periódicos hoxe que de clientes que veñen ao quiosco pois un pouco a preguntar que é o que trae hoxe de regalo ou non de regalo periódico, senón moitos pois xa non compran, se conforman pois cos gratuitos, por internet, pola crisis, todo eso vai evolucionando e claro que nos lo estamos notando moitísimo. Como sobrevive nestas condicións un quiosco? Vamos a ver, un quiosco non sobrevive con esas ventas. Un quiosco de periódicos hoxe, senón que estea, como che dicía antes, na Porta do Sol ou nas Ramblas de Barcelona ou nun pueblo onde haxa un solo, de prensa sola é imposible, non sobrevive. Pode sobrevivir pois, coas golosinas, con algo de papelería, pois sabes, a papelería que é o que nos está sustentando agora mismo neste punto de venta. After a firefight, they killed Osama bin Laden. Cando o presidente Obama anunciou ao mundo na madrugada do 1 de maio o segredo mellor guardado da CIA, o mundo xa o vivira case en tempo real. Os veciños da pequena aldea de Abbottabad comezaron a relatar a través de Twitter a presenza de helicópteros na zona e o posterior despregue dun equipo das Forzas Especiais estadounidenses no interior da casa de Bin Laden. Moitas veces son incluso inconscientes do que está a pasar. Eles narran algo que acontece na súa vila e despois o mundo contextualiza esa información e permiten chegar a distintos puntos de vista de algo que para un xornalista resultaría prácticamente imposible acadar, porque habería que viaxar ao estranxeiro, xa só polo feito de ter que coller un avión, o número de horas que pasan son moi elevadas con respecto ao instante co que alguén pode publicar algo a través de internet. A toda agora, o xornalista estaba máis próximo aos acontecementos que o cidadán, que o lector, que o usuario, que o espectador. Por qué? Porque podía estar nos lugares onde pasaba un acontecemento dunha maneira máis neutra. Chámese guerra, chámese convocatoria, chámese o que sexa. Agora, o cidadán, lector, televidente, está tamén moi próximo ao acontecemento real porque ten moitas máis posibilidades de ser informado. No momento no que eses cidadáns que son fontes de información acceden á canle de comunicación, parece que son xornalistas, pero non o son. Que lles pasa aos xornais? Os xornais teñen agora un problema, efectivamente, e é que resulta que chegan máis tarde, xeralmente, se non se reinventan, repiten o que xa se coñece, e ademais queren cobrar por iso. E ao mellor iso é pedille demasiado a nosa audiencia. É dicir, hai que especializarse. Internet será o instantáneo, e o xornal ten que ser a profundidade. Creo que son os criterios básicos sobre os que hai que traballar. Antes el periódico se leía en papel, ahora se empieza a leer más a través de Internet. El contenido en papel se cobraba, el contenido en Internet tiene o parte de una premisa de cierta gratuidad, aunque también hay el que se cobra, y lo que está muy claro también es que en Internet lo bueno destaca. A prensa escrita enfrontouse en 10 anos a dúas crises, a económica, que reduciu os ingresos publicitarios, e a tecnolóxica, que mudou a maneira de informarse da xente e obrigou as empresas a crear a edición digital.
Nos utilizamos basicamente os mesmos recursos, non? Sin que eso supoña un gran esforzo para a redacción tradicional, porque o que facemos nun alto porcentaxe é nutrir a edición online cos contidos do xornal tradicional. Ese non é o rendimento idóneo para unha páxina web, pero ahora mismo sí que nos permite ter unha páxina web, bueno, pois semellante a que teñen outros medios, estar nese mundo posicionados e sin arriscar demasiado e sin provocar un sobreesforzo na redacción tradicional que xa ten pois a súa carga de traballo, non? De cada canto ides actualizando a información? Pois miramos ao largo da mañá muchísimas veces en axencias, en concreto miramos Ourense e logo sí que miramos comunidade por comunidade para ver se hai algo moi importante. Nós temos unha complementariedade perfecta, non? Porque a nosa web o 77% dos nosos lectores viven fora de Ourense. Co papel só temos o 4% fora de Ourense, é dicir que estamos chegando coa nosa web a lectores que antes non tiñamos. Co mesmo produto, basicamente hai moi escasa diferenciación. A demanda de noticias a través da internet medra a gran velocidade, mentres que o negocio o fai moi lentamente. Na región, os ingresos que xera a web supoñen o 3% do negocio total. O ano pasado foi do 1%. Estou convencido de que internet acabarase financiando só. Falta por que se defina o modelo e é impredecible ahora se vai a ser gratis ou non vai a ser gratis. Eu personalmente creo que esta imaxe de internet que se está dando de que todo é gratis, todo é libre, bueno, vaise a regular co tempo. Ahora estamos con iniciativas incluso para ver si los medios de comunicación son capaces de cobrar con contenido generando lo que se llaman kioscos virtuales. Y una iniciativa que se ha lanzado en España, en Europa hace poco, que se llama OnePass, que va a permitir a los periódicos que quieran adherirse a esta iniciativa cobrar por un ejemplar, para que nos entendamos todos. A nosa terra, o xornal en galego máis veterano, afeito a sortear dificultades e censuras durante 100 anos, non foi quen de sobrevivir ás acometidas da crise económica. Pero aproveitou a tecnolóxica e viu na internet a única posibilidade de permanecer en contacto cos lectores. Se podo volver a facer un semanario ou mesmo un diario, teño máis claro que nunca que tipo de periodismo facer. Volver ao reportaxe bon, un reportaxe ademais de creador, de que sepa contar, que sepa escribir, volver á entrevista longa, demorada, con redactor que prepare esa entrevista moi ben preparada, e despois ter dous comentaristas, digamos, que marquen unha línea, que marquen tendencia. Eu creo que o lector quere máis que nunca unhas referencias, saber a que aterse, saber de que vas, e despois require un xornalismo ético. Eu, frente ao xornalismo que se está facendo de declaracións tras declaracións, etc., eu reclamo ao xornalismo ético e profesional. Eu sei en onde me sitúo, pero quero que o meu lector sepa en onde me sitúo e desde onde conto as cousas. A implantación das novas tecnoloxías está mudando non só o acceso á información, senón a formación dos profesionais. Nos, cando estudiábamos, falábamos da pirámide invertida, non? De ir facendo decrecente o interese. Na web, iso xa se multiplica por 100, porque ti tes que conseguir que fixe atención, conseguir que nas primeiras liñas fique nesa información. Cando eu falo dunha retransmisión deportiva, teño que saber que pode ser un escenario habitual que unha persoa este vendo na televisión o partido, escoitando pola radio e facendo os seus comentarios a través de internet. É unha nova forma de consumo. E nós, desde a universidade, temos que explicar aos futuros xornalistas que iso xa existe e, polo tanto, hai que pensar en eses contextos diferentes. O perfil do xornalista nun medio digital é o dunha persoa nova de 20 a 25 anos.
capaz de recibir e procesar datos rapidamente e moi atentos á interacción coa audiencia. Ambos, xornalista e audiencia, son unha xeración nacida na era digital e que, a diferenza dos seus pais, non teñen unha única resposta á pregunta "E ti que xornal lés?". Reciben as noticias por diferentes canles e fan unha selección propia. En vez de ser un xornal feito por unha redacción cun editor que o que define o que entra ou o que non entra, pois temos moita xente que a que comenta o que lle gusta ou o que non lle gusta, e se son amigos teus, pois normalmente compartes gustos, entón tamén che van a interesar as mesmas novas que a eles. Iso fai que teñamos uns xornais feitos a medida, pero a nosa medida. Para min son dúas cousas distintas, porque claro, que pasou con esta Siria que bloquera? A lesbiana bloquera e saliu en todos os medios de comunicación e resulta que non era siria, non era lesbiana, sino que era un americano de 44 anos. Cando estaba... Claro, que é o que lle dá ao periodismo digamos, o valor engadido? Que hai unha mancheta por atrás cun nombre e hai uns periodistas desde o director o que asina que se responsabilizan deso. Ao final vai a ser a prensa tradicional a que se vai a aproveitar dese soporte. Ahora mesmo está pasando ao revés, non? O soporte está se aproveitando da prensa tradicional. Eu creo que co paso do tempo aprenderemos a aproveitarnos nós dese soporte e a sacarlle todo o rendimento que pode dar. Eso é un dos valores que aínda conservamos con toda esta crise que barreu tantas cousas. Unha das cousas que aínda conservamos é a credibilidade, a confianza dos nosos lectores. Así que o primeiro que hai que facer nesta batalla é non perder nunca a confianza, senón incrementala. As redes sociais non son Facebook ou Twitter, son os nosos amigos, a nosa familia, son os nosos compañeros de traballo e son esa xente coa que estamos creando os nosos propios medios de comunicación, xuntando todo o que hai na internet, porque a distancia que hai dun medio a outro é un clic, xa non é ter que ir ao quiosco a mercar un xornal diferente.